Só unhas poucas se atreven, non? E ten que ver que a palabra enxeñería ten que ver con moitas estereotipos, con moitas ideas preconcebidas. Solo mulleres rapazas con moita vocación, con referentes claros, cunha familia que as apoie, porque ainda hai pouco, non era o mesmo eu quero ser enxeñeira que eu quero ser enxeñeiro. Traballo con moitas mulleres artistas e sei que teñen unha gran carga familiar e profesional. Socialmente espérase de nós moitísimo máis que de os varóns, pero haberá que seguir traballando para que teñamos condicións sociais e legais que permitan que podamos ser mulleres orquesta, pero sin morrer dentro, non? A Igrexa o patriarcado converteu no seu baluarte e hai un montón de grupos de mulleres que dentro da Igrexa están empezando a falar, empezando a facer oír a súa voz, ¿no? E isto é importante porque isto é a primeira semente do cambio.